este vídeo polo seguinte motivo é referente á nova sala de festas Cenen, que abriu en Pontevedra, situada no Club Naval de Pontevedra. Eu estuve facendo estuve indo este fin de semana, así salteados, a esa sala de festas. Estuve facendo unha averiguación en secreto, sin decir nada. Gustoume o que mirei, sí, gustoume, porque tanto todo o personal de seguridade ou vigilante de seguridade, como se queira chamar, unha maravilla de xente que se fala ben con eles falan ben, que se trata ben e con educación con eles tratan ben e tratan con educación. Que hai algunha dúda e se lle fai falta preguntar, o explican sin problema para que o cliente poida ter unha maior información do que desea na sala de festas, porque incluso teñen zona VIP, etc. Se hai algún cliente que teña algunha dúda, tanto na entrada como nas consumicións, tanto se pode pagar como en efectivo como con tarjeta. Hai que entrar ao mellor a aplicación no móvil, a aplicación do banco, e pode pagar coa aplicación do banco tamén. O justo do consumidor, aí xa eu non me meto xa. Bueno, pois tamén moitísimas gracias e enhorabuena ás camareras, porque son as camareras encantadoras, maravillosas, amables, que se pode tratar con elas de maravilla, porque en caso de que algún cliente ou clienta que teña algunha dúda sobre unha bebida ou algo, elas yo explican encantadamente perfecto. Que o mellor que é referente aos precios. Home, os precios, tanto na entrada como en bebidas, un pouco elevados, pero merece a pena pagar, porque hai un ambiente encantador e estupendo. Porque eu, tanto con chicos como con chicas que tratei en esa discoteca Cenen, maravilla de xente. A mí me trataron con respeto e amabilidade, eu tratei con respeto e amabilidade, tanto a clientes, como aos vigilantes de seguridade, como as camareras, etcétera. Unha maravilla, todo unha maravilla. Ao mellor hai algún raciocinio ou espabilado que di, bueno, este fai este vídeo para depois que o deixen entrar gratis e que consuma gratis. Non, porque eu, cada vez que vou, pago a miña entrada, pago as miñas consumicións. E se non, mirade, hasta agora, ainda teño 20 euros para volver pagar outra entrada, outra consumición na sala Cenen, ainda teño 20 euros na carteira. O sea que eu aí pago todo. Pois, moitísimas gracias a todo o personal de seguridade e a todas as camareras polo gran traballo e esfuerzo que están facendo para que haya unha boa festa e un ambiente maravilloso dentro desa sala. Que non é como noutros pubs de Pontevedra, que eu xo teño comprobado, non é como noutros pubs de Pontevedra que mellor hai un jaleo ou calquera outra clase de problema, e se vai avisar mellor o porteiro ou o vigilante de seguridade, que xa, e ao mellor que pasen de todo, que xa, e que mellor que pasen de todo. É que non meta seguridade e depois que acabe habendo unha pelea dentro do local. Non. En sala de festas
no hay esa clase de problemas, porque como hay un cliente que se pone tontito o se pone gilipollas, aunque haya pagado a entrada o pagado a consumición, como se pone tontito o gilipollas, inmediatamente ponen de patitas la puta calle. Pagar se paga. Pues también tienen una seguridad estupenda para que los demás clientes y clientas puedan disfrutar de un buen ambiente e de boa festa dentro da sala. Pois a miña puntuación para a sala de festa Cenén Pontevedra, a miña puntuación é de un 10, tanto para vigilantes como para camareras, etc. A miña puntuación é un 10.